O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, destaca que o novo Plan Estatal de Vivenda, cofinanciado pola Xunta dotado con 107 millóns, fomentará a rehabilitación, o alugueiro e o acceso á vivenda de persoas con poucos recursos. Este foi un dos asuntos tratados hoxe no Consello da Xunta. O presidente do Goberno galego, Alberto Núñez Feijóo, avanzou hoxe que o novo Plan Estatal de Vivenda dotado con 107 millóns de euros terá como prioridades fomentar a rehabilitación, impulsar o alugueiro, apoiar as persoas en risco de desafiuzamento, loitar contra o despoboamento do rural e atender especialmente a mocidade e os maiores. Mais, polo miúdo, Feijóo subliñou que do investimento total 25 millóns corresponden a fondos autonómicos. E o Goberno central achegará 82 millóns de euros, un 60% máis de investimento estatal que entre 2013 e 2017. Plan Estatal de Vivenda cofinanciado pola Xunta de Galicia, 107 millóns de euros para os próximos 3 anos. O importe total aumenta un 60% con relación ao plan estatal anterior. Márcanse unha serie de prioridades que coinciden coas que a Xunta de Galicia tiña nos seus propios programas de vivenda e que son fomento do alugueiro, impulso das rehabilitacións, apoio ao acceso á vivenda de mozos e persoas maiores en núcleos de población de menos de 5.000 habitantes e, por suposto, en consecuencia de todo isto, unha dinamización do rural. Sin dúbida é o mellor plan da década e esperamos que podamos utilizar todos os galegos as potencialidades deste plan que supera os 100 millóns de euros, exactamente 107 millóns de euros, entre o ano 18 e o ano 21. Vamos a ver se somos capaces de dinamizalo e poñer en valor toda unha expectativa de crecemento económico na que se refire a vivenda, moi concretamente na rehabilitación de vivenda. Así mesmo, precisou que a implantación do plan comezará a finais de abril coa asinatura do correspondente convenio de colaboración entre a Administración Autonómica e o Ministerio de Fomento e a partir do mes de maio empezarán a convocarse as axudas dos diferentes programas. Ao longo da súa intervención, o titular da Xunta incidiu no marcado carácter social desta iniciativa que beneficiará a máis de 18.700 persoas, cunha axuda media que estará por riba dos 5.700 euros por beneficiario. Por outra banda, o presidente do Goberno galego avanzou que no segundo semestre do 2018 se convocará a terceira edición de Proxectos 4.0 que apoia as 66 iniciativas innovadoras de PEMES e clústers en sectores estratégicos. Cunha mobilización público-privada de preto de 15 millóns de euros, Feijóo precisou que na primeira edición de fai 2 anos as iniciativas apoiadas estaban relacionadas con sectores como a aeronáutico, a automoción, a madeira e a alimentación. E na segunda repetiron estes 3 últimos, incorporándose o sector naval e un proxecto temático centrado na fábrica virtual. Hoxe no Consello fixemos un balance dos resultados das 2 primeiras edicións do concurso de Ideas 4.0, unha iniciativa que busca impulsar proxectos pilotos innovadores nos sectores estratégicos industriais de Galicia e concretamente na pequena e mediana empresa. Foron aeronáutica, automoción, a madeira, alimentación e o naval, ademais de un proxecto temático sobre a fábrica virtual, os que conseguiron as axudas. Levamos investidos tanto pola parte das empresas como pola comunidade autónoma casi 15 millóns de euros, no que se impulsaron 66 proxectos con potencial para ser referentes. Algunhas das tecnoloxías con máis solicitudes para ser implantadas foron a automatización total ou extendida, a intercomunicación máquina-máquina, as tecnoloxías de sensores e a digitalización de procesos. Ao longo da rolda de prensa do Consello, o presidente da Xunta lembrou que tamén segue en marcha a primeira convocatoria para investir en digitalización empresarial, cunha dotación de 5 millóns e 130 solicitudes recibidas ata o momento. En definitiva, entre 2015 e 2016, a Senda Industria 4.0 mobilizou un investimento público-privado de 342 millóns en 4.200 empresas. Neste bienio 2017-18 incrementouse un 22% a achega pública, pasando de 143 millóns a 175.